Pois unha serie de esculturas, un traballo de varios anos, sobre unhas 24 pezas, que van dun tamaño desde 1,5 metro hasta 4,5 metros ou 5 por aí. Pois, bueno, eu son de Viana do Bolo, vivín en Entroido mamén desde pequeno, xa desde fai igual 30 anos de que empecé a facer cartéis, empecé co tema este, non? O último, pois, co que estou máis posto, pois son con estas esculturas, fixen fotografía, dibuxos, pintura, isto, pois, é o que estou últimamente. E trato, pois, a madeira desde distintos puntos de vista, desde o desbaste, desde o ensamble. Gústame, pois, darlle color, e neste caso, pois, claro, o entroido que é tan colorido, pois, queda ben. Aparte, eu a veces son algo expresionista, irónico ou sarcástico en determinadas obras. Aquí, a mellor, non se aprecia, en determinadas obras, si gústame. E o entroido, pois, claro, neso, tamén, por ahora ainda non metín moita, desde este sentido, moita historia. Nesta exposición podese ver nalgúns detalliños, nalgúnha cousa, pero, bueno, a ver que sale máis pa diante, non? A irreverencia e esas historias, pois, gusta igual que o entroido, non? Entón, estou na salsa, creo.